O Grupo Provincial Popular na Deputación de Ourense ven de presentar unha moción para o seu debate no pleno de febreiro, na que propón a corporación adoptar un acordo para impulsar o termalismo terapéutico como a un recurso sanitario estratégico. A iniciativa xorde do recoñecemento da provincia de Ourense como a un referente histórico e natural en termalismo, cunha tradición consolidada no uso terapéutico das súas augas, o cal pode ser un instrumento complementario no ámbito sanitario. Neste sentido, destaca a iniciativa popular que en países como Portugal, Italia ou Francia, a balneoterapia xa é parte dos seus sistemas de saúde ou seguros médicos. Polo que respecta a España, o Real Decreto 1030/2006 exclúe as actividades balnearias da carteira de servizos do Sistema Nacional de Saúde ou equiparalas con actividades de lecer. Esta consideración da balneoterapia como actividades alleas ao ámbito sanitario reflicte un perxuízo cara ao contido e significado das actividades terapéuticas desenvolvidas nos establecementos balnearios. Así, esta moción busca agora liderar a reivindicación dunha visión moderna do termalismo como a un activo estratégico para a saúde pública e o desenvolvemento territorial sostible, aproveitando o potencial de Ourense nesta materia. O Grupo Provincial do Partido Popular propón, neste sentido, que a Federación Española de Municipios e Provincias solicite ao Goberno de España a supresión do termo balneario do artigo 5.4 do citado Real Decreto para evitar a súa equiparación con actividades non sanitarias. Unha posición que o presidente da Deputación de Ourense e presidente da sección de Vilas Termais da FEMP, Luís Menor, xa defendeu en reunións recentes. Tamén se pide á Xunta de Galicia que estude a inclusión progresiva das terapias balnearias na carteira complementaria de servizos da comunidade autónoma unha vez se modifique a normativa estatal.